Ás cegas. Aos 23 anos, ao meu pai entroulle un ferro no ollo. Case lle arrebata a vista. Colocaron unha lente. A miña doenza agroma no mesmo punto que o seu cravo. Ás veces tradúceme aquilo que nunca poderei descifrar. Cada verán vexo o mar con menos nitidez. As ondas mestúranse de tal xeito que ignoro onde rompen. Diríxome a ele como quen despois de tropezar e magoarse, escapa. Ás veces dubido onde se sitúa o eixe que o separa do ceo. Ás veces abro moito as pálpebras, procurando os anacos arrincados. A distancia entre nós aumenta. Tamén o insecto da córnea. Daquela é preciso somerxerse, inventariar a quietude do fondo. Ensináronnos a cortar o animal, dividir o alimento e enterrar as obras. Non mencionaron a propia devoración, o monstro que habita dentro. O foco examina a incógnita. Na pantalla, a mostra ocular. A doutora sinala o perigo. No inmenso do azul esténdese. Lembro paxaros. Como estorniños, traspaso a cima desta obsesión que me revela. Canda eles, impúlsome. Son unha máis na fauna, depregando as ás que nacen entre a fin dos ombros e o principio do éxodo. Este é o prefacio, a querida confidencia. No seu equilibrio acouga a miña verdade. Esperto no escuro, desexo berrar mamá e que acenda a lámpada da entrada, converter o fráxil nun refuxio entre os loureiros, algunha guía. Tan só vértebras pousadas na padiola. Deixarse ir totalmente ás cegas, directa á fracción. A cirurxía deseña en min os bordos da ruptura, vértices da palabra que virá, silenciosa, arquitectura do feble. Todo canto son pendura dun pulso, aniversarios contidos na trama. Ningún símbolo que confirme o retorno tras a anestesia. Que dicir daquela? Con que xesto a intuición? O corpo todo cuberto, na fronte o metal suxeita as pálpebras, impedindo o peche. Alguén agarra as miñas mans e pronuncia o frío. Di que pense en algo fermoso. Imaxino a escrita. Este é o inicio. As luces marcan a duración, primeiro verde, despois amarelo. Tes que permanecer o máis quieta posible. Recomendan as voces do arredor, mentres falan do tempo e as súas lentitudes. A cada minuto introducen lágrima. No centro hai ferros cravados. Sei que están, aínda que non o sinto. Desa maneira aprendo a engulir o corte oculto. Unidade de medida de todas as dores. A enfermidade é un tigre famento. Ningún rogo detén a súa ira. Un feixe de dardos no estómago. Con que rabia lle abrimos a boca, de onde as uñas, o nervio aliméntase no interior, da mesma forma que as raíces. No rastro da fuxida brotan flores silvestres, a ofrenda dun exilio. Afundiuse a luz tras o regreso, o brillo das estrelas pegadas na parede, a tensión dos filmes de misterio. Oriéntome ás apalpadas, o espazo de cada obxecto, milímetros que separan. A comprensión destrípase na noite. Na penumbra, a veciña rega as plantas do balcón. Non hai raio que ilumine a verticalidade das follas, o esplendor da súa viveza. Inspirar canda elas é o vínculo que busco, alzarse cara a un lugar de osíxeno, na opacidade que me fai pétalo, no instante previo de romper. Paso días no cuarto coas persianas baixas. A cada minuto introduzo lágrima. Prohibido o exterior. As agachadas, o caderno. Anotar no papel o que ferve. O poema nace na sombra para coidar a exactitude do visible. Os dedos guían cada signo. A epiderme accedendo ao núcleo da ferida. Alí construir o corazón do desenfoque. Son Noelia Gómez e acabo de lervos os primeiros poemas do Desenfoque, o meu segundo poemario, que foi editado no outono 2024 por Apiario. Este libro sucede ao Xiro, editado no ano 2018 por Xerais. Desenfoque é un canto á distorsión, un libro que parte da enfermidade individual e que atravesa a doenza colectiva.